con la propia canle pública, porque é verdade que os fenómenos virais son alleos a quen os emite habitualmente, non? Un fenómeno se produce viral en canto sai por outro tipo de cuestións, pero a canle pública nun informativo di o seguinte: o fenómeno viral Manolo nace dunha noticia da TVG. Quero decir, estamos fomentando un modelo social que non é acaído cunha sociedade donde a igualdade de xénero sexe un elemento fundamental, coa que nos está caendo nese sentido. Por tanto, permítalle que lle diga que lle poño un suspenso por non dicirlle outra cousa, para que non se me acuse de outra cousa. Pero a realidade é que non é de recibo que a canle pública fao está facendo. Que usted me diga que hai que relativizalo, non se pode relativizar cando estamos nun momento de cosificación das mulleres brutales e de asesinatos de mulleres continuas, que teñen que ver coa banalización destas cousas, de que se dé por normal que se faga fenómeno viral nunha canle pública unha persoa simplemente polo feito de salir nas condicións lamentables dun lupanar. Non parece que iso non é o modelo de canle pública que eu defendo, e espero que a maioria sea este. Por tanto, permítame que lle repriman nese sentido. Ao respecto da pregunta que lles facíamos, evidentemente 50 horas de accesibilidade semanal nos parece cativo, escaso e que todavía estamos a anos luz do que debe ser desexable. Non tanto así no que ten que ver coas partes que poden ser de ocio da canle pública, pero así desde información, porque o dereito á información é un elemento fundamental que está recollido na Constitución, nos dereitos fundamentais deste país e que, polo tanto, as entes públicas teñen que garantizar o dereito á información. Feito que non se dá na canle pública. Podo admitirlle, repasareinas, porque non teño eu capacidade técnica para saber se son así ou non as excusas que me dá polo tema da xanela de intérpretes do Parlamento, pero non lle podo admitir o tema de que un problema da subtitulación teña que ver co desenvolvemento dunha ferramenta informática. Coa cantidad de medios que existen xa hoxe desenvoltos, bastaría con que a canle pública fose quen de contratar, de ter un equipo de informáticos facendo esa ferramenta, e estou seguro que en pouco tempo se faría, porque non é tan dificultoso. Igual que librei da mili por xordo, pois antes de ser parlamentario tamén fun pois programador, e sei o que significan as cousas e sabemos o que significa un programa deste tipo, que non pode facer unha persoa sola nin dúas, pero un equipo cativo con pouca inversión sería capaz de facelo. Por tanto, tecnolóxicamente se pode facer. E pido, por tanto, que no horizonte se melloren esas 50 horas e, sobre todo, que ten que ser no 100% dos informativos, que é o máis importante respecto ao dereito á información que teño con todo o colectivo de persoas para que non haxa discriminación. Máis nada, e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Ten a palabra o señor director xeral.